Bueno, realmente a convocatoria de prensa é simplemente para unha cuestión bastante simple, non? É dicir, o conflito no transporte de viaxeiros por estrada de Coruña está servido, coido que vai ser inevitable, porque evidentemente partimos dunha situación obxectiva bastante complexa e bastante fácil de entender. 5 anos de parálisis na negociación. O último convenio rematou no ano 2020 e non temos convenio daquela. O único que foi habendo foi algunha subida salarial polo medio. Actualmente, este ano, o convenio leva 5 anos paralizado, convenios no ano 2024, e a proposta, aparte de falar dun convenio super anticuado, super desfasado, porque xa houve algunhas reformas do estatuto polo medio e este convenio continúa claro nunha redacción, insisto, de fai 5 anos que no dereito laboral é moitísimo. A intención da patronal, que tamén está moi fraccionada, pero non mover nada, logo de moito insistir, logo de moito presionar, sacaron a súa proposta estrella, que foi un aumento salarial do 1,2%, pois evidentemente, e do resto nada, non queren saber, non queren tocar absolutamente nada. Pois bueno, as condicións obxectivas son as que son, e a única alternativa que teñen os traballadores é desbloquear a negociación, e para desbloquear a negociación só hai un camiño. O camiño é o conflito. E o conflito é o que íamos plantexar as asambleas de traballadores. As asambleas de traballadores e traballadoras ímonos facer en breve, e lles ímos plantexar, pois evidentemente, a parte de unha manifestación que xa está convocada para o día 10 de novembro aquí na Coruña, con saída da estación de autobuses ás 11 da mañá, bueno, pois, pero como pistoletazo de saída do conflito. A partir de aí, está claro que a folga, polo que parece, vai ser inevitable. Eu xa non sei se a quere evitar alguén, tampouco non teño moi claro que a quere evitar alguén, porque aquí a Xunta de Galiza non se move e as grandes empresas están nunha situación inmobilista. Por lo tanto, o conflito está servido para decembro, con xornadas de folga que ainda están por decidir, pero que están por decidir as datas, pero que está claramente a intención de convocalas. E se non hai desbloqueo da negociación, pois a volta do Nadal haberá unha folga indefinida no sector, porque é o camiño que nos están ensinando. Entón, se pode dicir moitas cousas, pero creo que en síntese estamos falando disto. Un convenio que queren acabar de matar, e unha negociación do convenio que é vir aquí a mirarse, é bastante esperpéntico, a mirarse os uns así para a cara dos outros e non querer falar de nada. E logo insisto, de moito insistir, 1,2 de subida salarial. 1,2 de subida salarial prácticamente é unha convocatoria de folga. Cando unha patronal se ven a ofrecer o 1,2 de subida salarial, o que te está dicindo é rompe a mesa negociadora e convoca unha folga, que é o que non facer. Presentades vos para saber que... Si, eu son Ernesto López e neste momento son o que está representando a CIGA. Bos días, eu son Iván Cancela e represento a OCD. Bos días, o meu nome é Sergio Blanco e represento a Comisión Obreira. Gustaríame tamén incidir neste tema de convenio que lle afecta a casi 2.000 personas aquí na provincia de Coruña, que no que se refere a xornada estamos moi alejados da realidade, porque realmente pide compañeros e compañeras do sector. Aquí neste sector ahora mesmo hai cero conciliación, estamos falando de xornadas de 14-15 horas, que todo o mundo se faga esa pregunta: como é posible no día de hoxe, en pleno 2025, que unha persona lle teña que dedicar ao seu traballo 14-15 horas? E xa non falamos de xornadas de 9 horas sin apenas descanso, que tamén pasa. Entón, non é só un problema salarial,
hai un problema bastante máis profundo, un convenio que se quedou obsoleto, case habría que abordar, estudaría para facer unha mañá inteira, problemas que ten o sector. Pero cando unha parte se dedica, como ben decía aquí o compañeiro, a prácticamente empujarte a un conflito, pois é inevitable, que é inevitable, porque non é só con o tema salarial, hai moitas cousas máis, hai cero conciliación. Entonces, o problema está aí, cada vez hai menos personal que non se quere dedicar a isto, porque é un sector que o convenio está, pues, como decía él, está ahora mismo pues, morrendo. E o sector dixo basta. Non sei se o compañero tamén dirá algo máis. Pois ben, dende a nosa parte, mostrar todo o noso apoio ás outras centrais sindicais. De feito, que estemos aquí unidos baixo a mesma idea, di moito esta unidade de acción fronte ao convenio. Xa non se trata só de negociar incrementos salariais, senón, como ben din eles, pois hai temas sociais, de xornada, de conciliación familiar, un montón de reclamacións que nos fan as persoas traballadoras, que levamos a unha mesa para intentar mellorar, e que dende o primeiro minuto non houve a intención de melloralas, e tras 3 reunións nas que intentamos poñer da nosa parte para poder negociar, mellorar a situación, encontrámonos con unha situación totalmente oposta. Só se quere falar dun incremento salarial mínimo, que nin sequera é acorde á realidade actual. Falamos de que vimos unha tendencia de pérdida de poder adquisitivo de todas as persoas traballadoras. Se non comenzamos a recuperación mínima, pois entendemos que o sector non será viable para todas aquelas persoas que queran exercer a profesión. Entón, dende aquí, pois nada, manifestar esta idea conxunta que temos as 3 centrais sindicais, bueno, por de manifesto, ademais da manifestación do día 10 que xa está prevista programada, na que entendemos que a xente porá de manifesto a súa idea respecto a este convenio todas as persoas traballadoras, e logo veremos un pouco cal será o plan de acción encaminhado a través das asambleas que convocaremos e as datas que acordaremos para dita forma. A día de hoxe tedes unha reunión prevista da patronal ou as conversacións están? A patronal non importa sentarse, total, pa o que fai sentándose, entón non hai ninguna reunión prevista, porque veñen un lote deles, pero están ali sentados, caladiños, non din nada, entón eles non teñen problema en reunirse. A cuestión é reunirse para qué? Entón aquí, é que esta roda de prensa tamén se fai para que alguén que teña responsabilidade neste país, que saiba que mover viaxeiros de un lado para outro significa vehiculizar un dereito fundamental, como a mobilidade, que é a Xunta de Galiza, a ver se se entera de algo e se dá conta de que a patronal non ten ningún interés en sentarse a falar. Eles non serían a sentarse, eso tamén é certo. Pero claro, traeros aquí para teros aí sentados non vai haber. Ou hai unha mediación da Xunta, ou aquí alguén toma cartas no asunto, ou me parece que isto está máis claro que a auga, non hai outra alternativa. Levamos 5 anos con o convenio paralizado, 5 anos é moito decir. E isto creo que ten mala pinta. Ten mala pinta porque ademais, insisto, a Xunta non está facendo absolutamente nada por parar ningún conflito, pero este tampouco. Pero que este conflito non só implica aos traballadores, implica un lote de xente que se ten que trasladar de un lado a outro neste país todos os días. E as folgas de mobilidade son folgas moi sensibles, pero me parece que a esta Xunta de Galicia importa tanto os traballadores do sector como os viaxeiros que van nos coches. Importa-lles nada. Eles siguen nos seus coches oficiales, eles non usan o bus.
tedes únicamente 3 empresas no CACAF, entendo que hai máis afectadas. Evidentemente. Todas. O que pasa é que hai como en todos os sectores, empresas que son as máis grandes, non? Son as máis potentes, ainda que, insisto, a Xunta xa se dedicou tamén a intentar desguazar o sector, sí. O sector está desguazado desde fai 4 ou 5 anos, ven todo coincidindo, non? Ven todo coincidindo, cando empezaron a fraccionar o sector cas famosas UTEs e cos famosos lotes. Un lote había que meteros a eles, iguales a eles había que meteros nun lote e apartaros así ao lado, así un día como hoxe, porque o sector claro que estaba, bueno, tiña un mínimo de cohesión, incluso de cohesión empresarial e de cohesión social, porque casi sempre vai unida unha cosa coa outra. E o que fixeron foi desguazalo. Non sei se hai algún interés oculto mesmo empresarial tamén. Ainda que se paga referencia a estas 3 empresas, son grupos. Dentro delas hai outras empresas máis pequenas que prestan os mesmos servicios e que a afectación é a mesma. Estamos a falar, digamos, de grupos empresariais máis grandes no cartel da manifestación, pero fai referencia a todas as empresas do sector. E a manifestación de parte da estación de autobuses cando? Aí salimos desde a estación de autobuses, pasamos por 4 camiños, Linares Rivas, Plaza Orense e terminamos en Entre Xardíns. É un pouco onde nacen as líneas. Nacen as líneas. O que entendo que non é día de folga, só de manifestación. Non, é unha... Simplemente é unha advertencia, tamén digamos, algo simbólico, non? Vamos a demostrarlle a patronal, a Xunta, a opinión pública, queremos facer visible o problema que hai, e vamos a demostrarles que realmente a xente non quere que o sector siga así. Digamos que o cambio en eles actitud, van por cambiar, ou senón, isto, como decimos, acaba nunha foca, que é imposible sostener isto. Que isto ben nace, sabemos todos que nacen, pois precisamente dos contratos estas concesións que houve, que o único que fixeron é precarizar o sector. Porque vos estades ao día de xente que queda nas paradas, os autobuses cheos, entonces, como se come que con todo ese volumen de movimento de personas as empresas digan que non poden chegar a un acordo con nós en materia de xornada, por exemplo, subidas salariais xa ni pensalo, son eles están en quiebra, prácticamente. Sí. Claro, entonces eso choca que a realidade que vemos todos aí, porque sí, non hai falta ser ingeniero, o sea, ves aí o que hai, coches a tope, xente tirada nas paradas, xente demandando máis frecuencias. Empresas que todos os anos reciben un montón de dinheiro de subvencións porque o precio do billete está subvencionado e se permiten o lujo de deixar a xente tirada nas estacións de autobuses, que a xente cando vai, moita xente xa intenta ir á primeira parada para que, porque na segunda parada igual xa non hai a quen coller, porque van ateigados de xente. Insisto, con precios subvencionados, pero precios subvencionados que pagamos todos. A subvención do transporte non é... Incluso a manifestación podría servir incluso para plataformas que hai diferentes ayuntamientos que demandan mellor transporte, pues, estaría ben que se sumaran a manifestación, porque é un problema que afecta a todos, non só aos traballadores. Evidentemente nós temos un problema evidente porque é insostenible. Tenemos estrés, batallas constantes, non sin vivir. Entendemos que a alusión que les fan de que os servizos que les proporcionan que son deficitarios, entendemos que non é así, como acaban de explicar, non hai máis que ver que cando salen as concesións as mesmas empresas teñen o interese de participar e levarlas a cabo. Se fosen deficitarios entendemos que non terían este tipo de interese. Entón, eso un pouco a arma que a patronal quere utilizar para, digamos, non facer máis incrementos nin concesións na negociación. Nos entendemos que non é un argumentario real, e por iso un pouco queremos un pouco pôr de manifesto pois todo isto que estamos a dicir aquí ver se con esta manifestación do día 10 hai algunha reacción por parte da patronal ou ben haberá que continuar co
coa idea das forgas. Non, eu levo 25 anos mirándolles para a cara e sempre dixeron que non lles dá cartos e que a culpa é da Xunta. É certo que a culpa é da Xunta, pero que non lles dá cartos non. Que non lles dá cartos non. Porque se o problema fora facer negocio, non deixes a xente nas paradas. Porque ás veces teñen para encher 2 buses e arrancan con un. Arrancan con un. Non. Isto é o conto de sempre. Non dá, pero logo hai navalladas por conseguir as concesións e insisto, deixa xente nas paradas que son xente que non vai montar gratis, que vai montar pagando e a deixas ali sin problema ningún. Se non lles dera levarían hasta o último día. Non é verdade. Isto, moi ben.